Ben, pois hoxe dentro do Concello de Outes temos a honra de dar esta comparecencia justamente para anunciar de que Outes entrou por primeira vez, e esta é unha decisión recente, de entrarmos no circuito estatal de teatro Audaces. Este é un circuito, ademais, que nos resulta moi interesante porque centra o seu obxectivo na xuventude do noso Concello, e é un valor que nos valoramos moi positivamente porque nos axuda a chegar as artes escénicas ao público máis xoven do noso Concello, e iso axuda justamente a incorporar a xuventude á cultura e darlle alternativas de lecer de calidade á poboación máis xoven de Outes, non? Outes, ademais, faino dando un paso pioneiro, posto que somos o primeiro espazo galego en entrar neste circuito, é un feito a resaltar, e comezamos ademais cunha programación importante. Neste 2024 imos ter unha actividade, pero xa temos máis obras previstas para o 2025. Para dar conta polo miúdo do que representa entrar dentro do circuito Audaces, vai intervir tamén o noso técnico de cultura, Santi. Moi boas. Pois a mediados de marzo deste mesmo ano foi cando se presentou o proxecto a Audaces, e ben agora mesmo, como acaba de dicir o concelleiro, de resolverse a convocatoria. Son 17 espacios en todo o territorio español, e o único galego vai a ser o Concello de Outes. Este circuito de artes escénicas está enfocado basicamente a audiencias escolares. En el vanse a traballar 3 eixos de traballo, como vai a ser a exhibición das pezas, despois un apartado de mediación e outro apartado de desarrollo de audiencias, é dicir, fomentar de algún xeito que toda a rapazada que asiste ás sesións pois poda ter se sinta implicada, e isto teña continuidade despois no que vai a ser a oferta teatral e de artes escénicas do Concello. Isto é Audaces é unha asociación que está financiada por parte da súa financiación ven do Goberno de España, do Ministerio de Cultura, a través do INAEN, do Instituto Nacional das Artes Escénicas e Musicais, e as obras nas que vamos este ano vais a desenvolver durante o curso 2024-2025, e o Concello ten que aportar un 35% do cachet desas obras. Son 28 compañías as que aparecen nese catálogo de máis de case 500 que se presentaron. Foron seleccionadas esas pezas, e destas 28 nós vamos a ter 4 durante este curso escolar, para cando se enviou o proxecto intentamos que se traballase dende a primeira infancia, dende os cativiños dende 0 a 3 anos hasta os maiores de 12, 14, de 12 a 14, 15 anos, que é o alumnado do IES Poetañón. Van a desenvolverse en horario escolar, co cal intentaremos tamén que se poda abrir a xente que teña acceso a poder vir nestes horarios, pero o horario, unha das premisas é que ten que ser durante o horario lectivo dos rapaces. Entón, nos temos que axustar esos criterios. Vamos a ter 4 obras, van a vir de compañías catalanas e andaluzas e unha compañía de Cantabria. E vamos a traballar dende as relacións sociais ata unha de adolescentes que vai a traballar sobre todo o ciberacoso, as agresións físicas e virtuais que ocorren na contorna escolar e cos adolescentes, coas redes sociais, que é un tema moi en boga actualmente e que nos parece moi interesante, ademais de traballar, o sea, de que os rapaces veñan a asistir ás sesións, ese traballo de mediación con eles para que sean conscientes dos perigos que atañe toda esta problemática. Logo vamos a ter outras obras dedicadas á primeira infancia, que van a desenvolver unha relación de amizade baseada no coñecemento emocional a través do xogo,
e isto vai estar enfocado á primeira infancia 0-3 anos e ao primeiro ciclo de educación infantil do colexio, do CEIP de Outes. E logo despois outra máis enfocada á primeira a primaria, que vai a tocar xa temas como o consumismo. Esperemos que, bueno, nós estamos moi contentos de ter accedido a este programa e esperemos que todas as accións que van a ir parellas á exhibición pois teñan o trasfondo e o peso que esperamos acaden entre todos os rapaces escolares de Outes. Xa temos dito en outras ocasións, o valor da cultura é un valor moi importante. Moitas veces a sociedade parase só nas cuestións económicas, pero o valor da cultura vai máis alá do entretemento, sino tamén da transmisión de valores e do ensinar a vivir en comunidade e a respetar a diversidade e o diferente, non? E por iso tamén é importante, bueno, pois este tipo de políticas municipais que axudan primeiro a que a cultura chegue a toda a cidadanía, dende a máis xoven a máis maior, neste caso poñendo foco na xuventude para que inicien e teñan normalizada a participación directa coa cultura dende as idades máis temperás, pero despois, sobre todo, aproveitar estas oportunidades únicas como sermos, efectivamente, ese espazo referencial para audaces en Galicia, justamente para transmitir estes valores que son de gran importancia nunha sociedade como na que vivimos a día de hoxe.